Semella que a actuación provisional proposta por Portos de Galicia para delimitar os espazos no Porto de Palmeira supuxo máis un problema que unha solución. Tanto os usuarios do Porto como os veciños da parroquia amosaron o seu rexeitamento á instalación destes bancos e volardos, polo que a propia presidenta de Portos de Galicia desprazouse a tal localidade para comprobar o resultado dos traballos. En Palmeira están facendo unhas obras que consideramos que, a pesar da boa intención que pudera ter Portos de Galicia, pois intentando solucionar os problemas que a veces o tráfico ocasiona para entrar no Oitón os mariñeiros, creo sinceramente que non foi a solución máis adecuada. Puxémonos desde o primer momento en contacto con Portos, tuvo Portos pois a diferencia de que a súa presidenta directamente veu a ver como había quedado. Evidentemente, pois eu creo que non é unha obra que este en estes momentos a satisfacción de ninguén. Tras a visita, Susana Lenguas comprometeuse a introducir modificacións e ter en conta a proposta que formulará o Concello para a zona, que xa amosou a súa intención de pedir a retirada de todos os elementos. Chegamos a un acordo que é facer unha nova proposta do que intenta solucionar, que o Concello tamén pois intentará facer unha proposta, veremos se ao final as dúas confluyen, eu creo que sí, pero en todo caso, mentras tanto non se teña outra solución máis a caída en ese porto, nós o que solicitamos é que se retire todo, non? O alcalde quixo aclarar tamén que o Concello non era coñecedor da realización destas obras, que son competencia exclusiva de Portos de Galicia. Manuel Ruiz explicou que o convenio asinado recentemente entre as dúas administracións referíase ao mantemento da área portuaria para acometer a súa remodelación integral, que suporá un investimento de máis d'1 millón de euros.